Pues estamos una vez más por los directos aquí do Instagram. Bueno, supoño que moitas e moitos de vos veríades que hoxe ao xantar fixemos pois xa tamén un primeiro directo que non puideramos facer con Afra e Rocío. Agora tocaba o facer o directo que xa tiñamos programado dende aí xa tempo tamén. Con Touriñán, que xa anda por aquí, pois aí dou paso. Está cargando. Espero que non falle como os outros días. Boas. Boas, Carlos, que tal? Tal? Pois ben, aquí andamos. A ver se isto vai ben, porque este día está nos dando un pouco a lata. Non sei vos que tal ides, pero nós tivemos algún día problemas á noite e onte pola tarde tamén falaba cun psicólogo de Vigo e tamén tivemos que andar cortando, así que espero poder falar contigo todo o tempo que queiras. Eu hoxe fixemos tamén un directo con dúas rapazas que teñen un fanzine e saíu moi ben, a verdade, non se cortou, pero é certo que onte de noite non duraba máis de 4 minutos os directos, nin se podía falar, Sí, a nos pasou un dixen santonte. é que non te aburres, pola noite. No, a verdad que empezamos Entre así de coña, logo... e agora hai que facelo, agora casi é unha obligación, non? Ainda falábamos de perdón, bueno, o día que nos cansemos, pues pararemos, pero a verdad que é moi guai tamén para nós, quero dicir, eu ainda que hai días que non tens moitas ganas de poñerte con isto, pasarache a ti tamén, xa casi se convirte nunha obriga, nun traballo. Joder, pero despois arrancas e cando estás aí metido na faena, pois a verdade que hasta é bo para un, para a cabeza de un e para a parte mellor, non? Non rimo nos E moito, rimo nos moito. como vos pasou eso pola cabeza? Empezaste así de risas ou xa foi como, bueno, vamos a pedirlo en público e tal? Pois foi na primeira fin de semana. Eu creo que foi cunha historia de... Vin unha historia de David. Pois habrá que facer un monólogo, habrá que facer monólogos aí tal pola rede. E eu falando con el, dixen, joder, eu non sei como vai isto que nunca fixen, pero un directo de Instagram así a dous ou a catro, porque pensei que se podía meter máis xente, sabes? Que non só era para dous. Pois veña, vale, pois tal, pois veña, o lunes as 11 facémolo, porque eu teño pequechos aquí na casa, entón, cando vayan para a cama, polo menos que non escoiten todas as barbaridades que dice o pai. E entón, pois, comezamos así, sabes? Comezamos así de coña de tal e a verdad que nos sorprendeu tanto. Que non sabíamos, empezónos a chamar xente de radios e de xornais e de non sei que, ao segundo día, ao terceiro, de bu, canta xente e tal, claro, non éramos conscientes. Eu, polo menos, eu creo que nin David, de canto era moito, canto é pouca xente véndote, canto é moito, entón, pois, é verdade que todas as mensaxes que che chegan agora de, joder, pois, tuve un día de mierda e estou esperando por vos, e mira, xa solo por esas cousas está guai. E por nós, digo en serio, por nós, pa a cabeciña, porque eu, por exemplo, a inicios desta semana foi unha semana así un pouco de baixón, supoño que xa polos días que levas na casa e tal, e non tiña ninguna gana. Chegaba a noite e cando empezou a rirme con este tipo, que é un fenómeno, pois xa, dáme a vida, é a medicina. É a medicina para ir pasando isto. Sí, sí, eu tamén estaba como flipando moito co tema de que están seguindo, porque eu sei, porque me chegas mensaxes de que hai xente que espera hasta as 8:30 para ver estes directos, para ver quen trae e tal. Sí, non? Claro, eu teño aí a mí o meu dilema, que non sei se a xente o fai, porque non ten outra cousa mellor que facer, porque está pechada na casa, ou porque din, hostia, isto está interesante. Neno, pode estar moi contento. A verdade que non nos vin todos, pero vin anacos con Sabela, outro día con María Xosé, con Xés e tal. Pode estar moi contento porque está moi guai. Está moi guai. O de Gonzo tamén vin anacos despois, cando deixaxe, non en directo. Pero pode estar moi contento porque a xente ten moito que facer, eh? Eso é mentira, de non temos que facer. Non, non, non. E hai moita peña e moita tropa facendo directos e cousas e pode estar moi contento, así que antes de nada felicítote porque está moi guai, está lo facendo moi ben. Que conste que eu tamén me... Claro, ti dedicas ao humor, está... É como que sabes facer humor, non? E eu vexo esa tía David e digo, joder, macho, como non haría vincollar agora os filtros, sabes? Empezar a facer carallas así. Pero eu sí que son serio e non me sairía. Pero eu tamén son serio, tío, e a peña que me Claro. coñece pode cho contar, pero eu que sei, foi un día que me subín ali en riba das tablas e
E vin que a xente se ría, que aplaudía ao final e tal. De verdade que non entendo ainda moi ben a día de hoxe, sabes? Porque eu non, non. Nin de esta xente que di, ah, eu nacín pa isto. Non sei, supoño que encanta ou que se dedica tamén a ser actor ou actriz ou cómico. Non, eu xa era super simpático desde pequeno. Eu era un tío serio e son e un tío marvensoso, eh? Quero dicir, o que pasa que posta a xogar e creo que tamén esa historia de... É como se foras outro. E tamén se puidéramos facer todo é a merda, daquela que facemos non non volpa nada, tío. Ti cando eso, cando comezaches, porque eu, por exemplo, a primeira acórdome perfectamente o primeiro día que te vi en televisión, Surucho. En serio? Era 2009 nun sketch da Ed Galicia que facías como de cineasta. E dicías como, hoxe en Ah, días de cine, acórdome perfectamente, dixen, porque este actor é novo, este nunca o vin nos sketches. sí, señor, Pero en eso, buscando información sobre ti, empezaches nos supermartes. Empecé, eu non sei se foi primeiro Supermartes ou primeiro un programa que se chamaba un concurso Perdelo Todo, que presentaba Emilio Guillín, un chaval de Compostela, que agora está nas tardes facendo reportaxes. Igual foi Supermartes, non? Non teño claro. Pois pode ser que a primeira vez que aparecera en televisión fora no Supermartes Non, non, con mucha non sería nucha. Satilano. ¿Eh? Non sería Satilano. No, eu estaba moito máis gordo que Atilano, joder, Atilano estaba nos huevos. No, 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 eu a primeira vez que saí foi con Marcos, xa, con Marcos Pereiro facendo das cantareiras de mucha Pero nucha. Sí, sí. Supermarket é super bello, ¿eh? Xa, como a min. Supermartes, non sempre dicimos que acabamos nós con él, porque debimos estar sete programas ou así. Sí, eu realmente a referencia que houbo, porque houbera así unha pequena revolta, revolución na programación da tele, foi porque cando entrou o bipartito, sería polo tempo do Prestixo ou así, e nos traballamos nos últimos programas de Supermartes, nos últimos sete ou oito, creo. E sempre dicimos, fomos nós os que acabamos con ele, somos gafes. Con Supermartes, e despois eu creo que este programa que che digo xa era ca nova programación da xente que entrara nova na tele. O de Hostia, perdelo qué guapo. todo. Así que fai, joder, non, claro. Non sei dicir, pero a mellor 14 anos ou por aí, 13, Sí. 14. Claro, xa fai, sí, xa fai, joder. Que eu sempre penso, ainda sempre penso que son dos novos, pero hostia, xa hai casi dúas xeracións xa que ven por detrás de chavales que son a hostia de actores e actrices, moitos deles que están saindo da escola de Vigo, tamén lle mando aí unha aperta grande a toda esa xente que está pelexando porque as cousas se fagan de outra maneira e que non pasen as cousas que están pasando, así con unha aperta grande para os chavales de Vigo e as rapazas, claro. Pero comezaste xa coas cantareiras. Sí, no, no, non nos deixaron comezar bueno, en Supermartes sí, empezamos con eso. Pero ya Marcos levábamos facendo eso, ahora fai en maio, eu creo que 17 ou 18 anos xa, tío. Empezamos de coña, quero dicir, facíamos teatro na Universidade Laboral aquí no Burgo, ao lado da Coruña, que nos fomos á Laboral, e facíamos aí teatro no grupo de teatro de aí, que foi Marcos o que me liou a min, que eu nunca na vida pensei que valía para isto. Un colega, Peter de Carral, que tiña un pub que se chamaba Lume de Ferro, e se chama ainda que xa non é del, Peter anda agora, creo que, cantando e recitando e facendo música e cousas por Compostela, non sei onde anda, por aí anda, vexo pola rede social. E dixo, por que non facedes algo para o Día das Letras Galegas? Veña, un dúo, calquer cousa. E era o ano de que Rosa foi a Eurovisión. A primeira edición de OT e todo aquilo. E entón fixemos unha canción, aquelo Euro Living a Celebration, a ritmo de muiñeira, vestido cunhas roupas que había na casa, como de dúas señoras que tiñan non sei cantas irmás, 13 que eran 13 irmás, e que a madriña, e a mamá, e o cura, e non sei que, e foi medra, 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 e nos anduvemos por bares, por tabernas, traballando pa catro personas e pa cinco, botando 2 horas de espectáculo sin ter un puto guión. Pasando ben, nada máis. Por eso Hostia, qué guay. elas levaban, quero dicir, levaban unha rodaxe moi guai, sabes? Por eso tamén se nota despois, cando chegas ali, a hora de, claro, os personaxes xa estaban feitos, xa levaban 2 anos dando voltas por aí polos bares,
aguantando a borrachos e a todo e tendo que salir do paso, non vale achicarse. O bar sí que é a escola, o bar sí que é a mellor escola para un cómico, para un monologuista, a verdad que, bueno. Como vos, ahora entendo que a Marcos coñecetelo na universidade, non? Pero... No, a Marcos coñecino de pequeno. Marcos naceu en Alemania, ainda que non ten así físico de alemán, pois naceu en Alemania, que os seus pais eran emigrantes alá na zona de Stuttgart ou por alá, e veu para o colexio, para donde... Eu vivo aquí no rural, en Castelo, que é o concello de Culleredo, no colexio que íbamos, que era ali en Tarrío, pois, el chegou con 7 anos ou con 8, é un ano máis novo que a min, ainda que parece 5 ou 6 máis bello, é un ano máis novo que a min. Ademais, como chegou da Alemania, pois, como que puxeron un curso menos, non? Levaballe 2 anos de diferencia, e onde empezamos a coincidir foi xogando a balonmán xuntos no equipo de balonmán do colexio. E aí empezamos, e despois no instituto sí que xa, pois, xa éramos máis afins, andábamos metidos nas historias máis ou menos xuntos, e foi cando empezou a relación así tal no instituto, sí. Hostia, é dicir, que levades toda a vida xuntos, tanto da amistade como traballando. Sí, sí, toda a vida, e seguirá sendo toda a vida, quero dicir, sí, sí. Qué fuerte. Desde siempre, tío. Voy te mandando algunas preguntas por aquí que mandó a gente. Claro. Diría que más del 50% van por esta línea. Van por la misma, vale. Es difícil tomar la decisión de dejar el Land Rover. ¿Por qué dejaste el Land Rover? ¿Van por el Land Rover? Son todas preguntas que parecen a misma, pero son distintas. Sí. Sí, pero fue difícil. Land Rover. Claro, eu primeiro de nada, difícil deixar Land Rover, é complicado, tomar esa decisión é moi difícil por varias cousas. Primeiro porque, sobre todo porque me divertía moitísimo facendo Land Rover, porque pasaba moi ben, e encima pagábame moi ben por ir a Land Rover. Sí. Sabes que é traballo, cando, como antes falábamos, cando non te apetece, tens que ir igual. Sabes? E paganche, quero dicir, tamén é traballo cando te pagan. Evidente, sí. Despois, pode ser un chollo, que no meu caso, claro, ir a Land Rover casi era un chollo, non? Menos algún día que non me apetecía moito, e hai días malos, hai días, recordo, o día que morreu meu avó, a mí non me apetecía para nada ir a Land Rover, fun igual, e é cando ves que é o teu traballo tamén como homenaxe ou como, bueno, porque sabes que lle far ben a moita xente tamén, e despois a ti tamén, igual que isto que fago con David, quero dicir, cando o pasa ben, tío, é un privilexio poder facelo, entón deixar de facelo é unha tontería, e foi difícil, claro que foi difícil, porque pues, eran moitos anos, pero pasaron cousas que non me gustaron nada e entón, pois creo que decidín que era o momento e tamén decidín que era o momento, xa levaba unha temporada pensando porque a min gustame e xa pasou tamén con mucha nucha e pasou con que as cousas teñen que ter un principio, teñen que ter un final e é mellor marchar cando todo vai ben, cando as cousas están arriba, cando disfrutas. Cando empezas a agobiarte ou a non estar ben, é mellor parar, é mellor. E eu sempre fui un tío de, claro, podía ter o choio feito, ir ali, seguir indo e vivir de puta madre toda a vida, quer dizer, sigo vivindo ben, é igual, pero creo que necesito cousas para, como novos objetivos, non? Cousas que tiren de min para... E chegou un momento que pensei que era o momento de parar e paramos, e parei. Está. Sí, se o corpo pide, a alma pide... Sí, porque bueno. Estar a forza ás veces, sabes? Ou estar porque só por pasta... Sí, home, coño, se hai que pagar, non sei, unha hipoteca, se hai que non sei... E se andas apurado, pois, joder, tens que estar. Pero tamén creo, e foi-me ben hasta ahora... da miña intuición, do rollo de se foi ben, pode ir ben facendo outras cousas, pode ir ben abrindo novos camiños, indo a lugares onde ainda non estivera, que non sei se o sei facer, se non o sei facer, facendo moito máis teatro. A verdad que disfruto en Land Rover, pero disfruto tanto do teatro, do directo, sabes, desto que só pasa agora, non vale corta, para, grava, que Land Rover tiña moito deso, de
No, no, aquí non se repite nada. Quero dicir, tira e zapatilla, que me gusta moito eso. Da corda frouxa sin rede, non? De botarte aí, me cago en día. Hai que salir, rock and roll. No, concerto. Pois o teatro tamén mola moito por eso. Eu que sei, foi un momento. Eu sei que a xente sigue me mandando mensaxes. Por que non volves? Ainda como se chama, non sei, collín a túa captura de pantalla de Instagram para compartila, como viña o da pregunta, mandanme a min preguntas. Estuverme mandando preguntas ao meu. Tambén, eran todas por aí. E non vas volver? E cando vas volver? E por que non volves? Esas cosas. Pero eu fíxeme tamén en ti que, a mellor, é cousa miña, pero eres moi diferente diante dunha cámara, diante dun de butacas dun teatro. Non sei, é como que o mellor os papéis que faz no teatro son diferentes, totalmente diferentes ao que faz en tele? É que eu creo que todo é distinto e de eso se trata o noso traballo, creo, de ser persoas distintas, non? Intentar selo, ainda que sempre leva a túa alma debaixo cada cousa que faz. Que eso non se pode evitar. Pero é que é distinto. Ainda na tele é distinto o que facía, non sei, o que facía en Fariña, do que facía en Land Rover, ou do que fago un Justo antes de Cristo, ou do que facía en Padre Casares. E é certo que o teatro é distinto. Ainda nas cousas que levo feitos de teatro non é o mesmo monólogo que Amigos ata a Morte, ou que unha noite na praia, ou que fago con Carlos Blanco, con Somos Criminais, ou tamén a Fariña Teatral, non? É que é distinto. Aí está, por eso te digo tamén, que intentas buscar eso, non? No teu oficio. E cando vai ben, quero dicir, eu son un puto privilexiado, perdoando, pero son un privilexiado, tío, porque me vai ben, porque eu podo probar, porque vai ben, porque aí encima vou foder un monólogo e ven xente a verme, e pagan a súa entrada, e con esa entrada... Claro, eu gaño pasta e iso é o mellor que te pode pasar. Iso é o mellor que te pode pasar, que non dependas de un xefe ou de unha entidade para que te diga, contrátote, ou non, tens que facer este guión. Sabe? Non, é que eu agora, o mellor de todo é que fago o que me dá a gana. Iso é o mellor de todo, entón, é maravilloso. Como foi... poder interpretar un papel en Fariña, porque a pesar de que, bueno, é unha serie que para moitos consúmena como se fora, que sei, Narcos, para os galegos Fariña non foi simplemente unha serie, senón foi algo que vivimos moi duro, e sobre todo non a xente que pasou a súa adolescencia nos 80, 90, foi hardcore. Como foi, non, esa oportunidade de poder interpretar algo tan, tan importante na historia de Galicia? Pois é o que dís, quero dicir, eu creo, habrá que velo con perspectiva, pero eu creo que Fariña vai ser parte da historia de Galicia, sobre todo no sector da cultura, na historia do orgullo, na historia da lingua tamén, do acento, sabes? Claro, é que hai moitas ramas a donde ir, non, con isto. Primeiro de nada, estar aí xa foi un regalazo, quero dicir, foi un casting que eu creo que casi fomos todos os actores galegos a ese casting, e que che den a oportunidade de facer, no meu caso, ainda por riba, un papel tan distinto ao que a xente tiña na súa cabeza de min, porque eso é super arriscado, sobre todo, sabes, para o productor, é certo que era un produto que non é para Galicia. Ao mellor se isto se fixera só para Galicia, pois eu tiño bastante máis jodido, porque... A mí todo o mundo, claro, era un cómico, un payaso do Land Rover, pero eu fui fazer a prova e o director, o productor, a directora de casting, Conchi, Carlos, Ramón, que lle estarei eternamente agradecidos, pois confiaron e pensaron que, máis que a mí, quizá, sabes, eu iba co rollo de bof, a ver a mí este rollo así, de malote, non sei que, isto a mí non me dá nin de puta coña. Había un montón de compañeros que estaban ali na sala de casting antes de entrar, eu que digo, é que me valen todos. Valenme todos antes que a mí. E foi maravilloso. Foi maravilloso e, ademais, xa moi bo a nivel personal, porque xa abre un montón de portas en lugares donde nunca pensaxe que te iban a chamar para traballar. A mí e a un montón de compañeros de Fariña e a un montón de actores e actrices galegas, sin estar en Fariña. E despois o que che decía do orgullo, tío. Eu creo que ainda que é unha historia chunga, é unha historia mala, é unha historia que fixo sufrir e sigue facendo sufrir a tanta xente,
esa historia de como se fixo, fariña, como está feita, coa calidade que está feita, e co orgullo de onde está feito, sabes? Sobre todo polo idioma, polo amor a como somos. Sabes? Eu creo que para nós tamén é como sacar peito. Esta historia de que pasa Madrid, no, é que los gallegos estáis de moda. Pois de puta madre, vai sendo hora. Joder, vai sendo hora de que saquemos algo de peito. Non botaches de menos como eu estuvera en galego como outras series que se fixeron versión original, pero subtítulos, bueno, poñen subtítulos, non botaxe o mellor de menos que... Porque eu, por exemplo, cando comecei a ver a serie, a mítica escena da lanche de noite, empezaron a falar, meu pai, non sei, aí na hostia, que fixeron en galego, xa estaba como... Uf, claro. que... Ainda meu pai, que non é moi galego, quero dicir, é unha expresión, eu creo, que hasta é dado a volta como unha historia de o que tiña que ser en castelán debería ser en galego, e o que galego debería ser en castelán, non, mi padre, o que sea, non, o que sea. Pero... É por isto... Dime. Claro, é que, home, eu estou seguro que sería mil veces mellor en galego, mil veces mellor, pero conseguir o que conseguiu Bambú, que Antena 3, se compra unha serie para poñer en Antena 3, que non é para Netflix ni para HBO, porque agora é todo de puta madre, moi guai, se podes fazer unha serie en sueco, que dá igual que a doblamos, ou en finés, ou en gaélico, sabes? Casi prefiares, porque é como máis exótico. Pero daquela, que alguén che comprou unha serie con acento galego, sabes? Con, en galego, xa, con acento, pero moitas cousas en galego. E que sexa unha das canles privadas nacionais, de estatais, desto, sabes? Telecinco, Antena 3... De pasta, basicamente. No, de verdad, eso era imposible, quer dizer, porque eran eles. E o que fixo Fariña foi eso tamén. Abrir un camiño en donde se pode facer ficción en España para canais de España, deste país, ou sabes, de en outros idiomas, con outros acentos, non con puto rollo de neutralizar sempre a que parece que somos todos de Valladolid. Non. É que hai peña de todos os lados, macho. Hai xente de todos os lados. Eu, por exemplo, tuve gracias a Fariña, estou seguro, que eu deixaronme facer justo antes de Cristo a un esclavo romano con acento galego. Quero dicir, con meterlle, sabes? Porque o primeiro plan era neutraliza. Vamos a intentar que sea un acento como de Julián. Dijo, me cago en Dios, pero romanos hai de todo. Claro, tirando, eu. Romanos hai de todo. Había romanos de Roma, pero había romanos de Mérida. E habría os griegos e turcos e non sei con. Tiña que ser acentos tamén. Tiña que haber acento. Ah, joder, pues así. Empezamos a traballar e quedou así. E Patria, por exemplo, que se está preparando en HBO, tal, creo que tiñan un casting feito xa con todo actores neutro, tal. Nada, tiraron o casting, colleron todos actores vascos, con acento vasco, con non sei que, e abriu, de verdad que abriu, creo que un camiño tamén na ficción, na hora de construir contidos, moi importante, e por isto temos que estar orgullosos, tío. E veremos a mellor algún día unha serie, xa existe, non? O Sabor das Margaridas, pero está en Netflix. Veremos máis series así en galego para subtituladas, o mellor. Mirade, acaban de poñer en HBO, acaba de mercar HBO, que xa creo que xa se pode ver, Auga Seca. Unha serie de Portocabo tamén, que é a produtora que fixo Hierro. Sí, Auga Seca, que é en galego e en portugués. Quero dicir, está en galego e en portugués. Eu creo que sí, eu creo que... E esa é a dirección, ademais, porque... En Galicia faise ou facíase, a ver se o seguimos facendo, espero que se siga facendo despois de todo isto, faise ficción de moita calidade, macho. Temos unha escola de que está a TVG aí, de técnicos e de profesionais e de actores e actrices, de director, de non sei que a puta hora. Por eso, por que non vas facer contidos desde aquí para todo o mundo? Que está guai, que ti os poñas na galega, pero vendios. Joder, para Netflix, para igual, O Sabor das Margaridas, é un gran exemplo, é un gran exemplo. Había unha petición en chain.rg que non sei se iba, si a, en plan... Perdón, Carlos, que estou vendo Marcos Pereiro, que pon, a mí me cuesta entenderte con H e facendo, troleándonos. Un saludo para ele, que tan Carballo, un saludo para Marcos. Como faches ti, teño que dicilo, Sí, eu creo que non te escoitou o primeiro, pero se veu directo despois. Iba a dicir que vin nas redes unha petición destas de recoller sinaturas e tal, para o tema de platos combinados. Ao final, a TVG volveu a emitir.
Pero imagínate, ¿o ves posible como yo algún día Netflix, HBO, acabe comprando platos combinados por gusto de No, un no, huevo y alero? es como, ya, pero imagínate que es como Cheers, acá tienes muy nuevo, claro. Aquella serie de un bar que había, no sé, Sí. Cheers o Pasando Cheers, más pero tal. escadas. Sí, unas escalas y era un bar. Claro, o formato, o que non ten sentido agora, é vender series que é verdad que as volves a ver e, joder, diste, hostia, isto é super antigo, non? Ou, hai series, a gran maioría, que envellecen moi mal. Quero dicir, que as series que podemos tener de referencia de cando éramos rapaces, que nos molaba, vela ahora, o equipo A, e diste, pero vaya puta merda, ou V, aquello que o lagarto abría para meter o rato, y, bueno, tienes más novo, perdón, pero é o que sei, sabes, V, ¿eh? Era envellecen, V, ¿no? V, envellecen fatal, tío, envellecen as series, envellecen moi mal. E agora, joder, as series son cine, xa, sabes? Pero por isto digo que se pode, quero dicir, os equipos son os mesmos aquí que en Estocolmo e que en París. Así que eu creo que se pode facer ficción para todo Dios, para todo o mundo. E deberíamos. Adiantaste un tema antes porque mandaban por aquí una pregunta que, bueno, xa contestaches. ¿Cómo fue a rodaxe de justo antes de Cristo? ¿Te echaste clase de notación o acento? Bueno, acabas de decir que É o que te 2014. digo, é o que digo, que esa era a primeira idea, esa era a primeira idea, non sei se cheguei a traballar algo, creo que non, falei con Monti Castiñeiras, que é o noso mentor aquí, polo menos o meu, en Galicia, cando teña que facer alguna cosa ou cando tiña que facer alguna cosa así de intentar neutralizar acentos, alguna prova, algún casting. Pero xa vedes que non está suavizado, non é o mesmo que en Fariña, pero joder, notas moito que é galego, a mellor os galegos notamos o menos, pero ou máis, non sei. Pero non houbo problema, quero dicir, non houbo ningún problema, porque empezouse con esa idea cando empezamos a ensaiar, pero enseguida os andaluces lle decían, "No, no, no, con acento andaluz." A verdade que foi unha guerra gañada dende un principio, que foi fácil de gañar, pero era para todos. O de Murcia falaba como os de Murcia e, claro, eran romanos, estaban no exército romano e había peña de todos os puntos lados. Aparte, que a serie tamén pide iso, é dicir, que non é unha serie de estar serio, para botar unhas risas tamén, é dicir. Claro, eu creo que todo eso dalle gaña. Todo, Chicha, quer non? dizer, Sí. sí, gaña, son matices, son colores. Eu creo que todo eso axuda. Digo pa comedia, pero tamén pa drama, para todo. Quero dicir, é que un detective que traballa en Madrid é que pode ser de Coristanco, é que é porque hostias ten que ser de alí, de non sei onde. Que moito E saberá. un doutor sabes, en Andalucía, se vai un actor galego, coño, pois será máis fácil que teña acento galego. Podes estar máis pendente de outras cousas á hora de actuar, que de, ui, pechei ou abrín esta letra, ui, neutralicei ou ia este S velar ou esta polla. Sabes, non, joder, é que, home, se non queres, pois aquela sempre é mellor tamén, é que eu sempre digo tamén, cando veñen rodar a Galicia, traen aos protas de Madrid e queren que teñan acento de aquí, colle xente de aquí. É certo que traes aos protas por produción, para que despois teña tirón na taquilla, na cartelera. Antes, agora, ao mellor non. É que agora ao mellor non. Agora ao mellor colles a tres tipos de aquí e fancho como queres, en galego, tal, co espírito que ti queres, e é maravilloso. Pero, non sei, tío. Eu creo que só aporta cousas boas e matices e non sei. E todos vivimos no mundo, pero te digo, é que pode vir aquí un falar en galego con acento francés e seguro que é guai. Xa, nunha serie galega. Pois xa está, ou con acento de Valladolid, é que me dá igual, que o intente, nada máis. Ou con acento de Vigo, da Coruña, ou de neofalante. Faino, é que ten que ser como a realidade, a ficción é como a realidade. Sabes, bueno, se botaches esa ollada estos directos, sabes que se fan preguntas serias e despois fanse preguntas trascendentais, non? Perfecto. A xente manda de todo, manda tanto as preguntas serias como as transcendentais. Tes permanente ou é así o teu pelo natural? Pois é, así o natural. Non foi así sempre. Eu cando era rapaz tiño como máis
máis lisiño, así, as fotos da comunión teño como ondulado, pero moi liso, moi liso. Isto foi dende a adolescencia ou algo así, non sei que cara yo me pasou. Eu sempre llevo toda a culpa que o rapaba moito, rapaba, entonces colleu forza cando as hormonas están aí revolucionadas e empezou a revirar. Pero non, eu non lle fago nada, realmente non lle fago nada de nada. Lavo e cortamo cando teño que ir a unha serie, a un programa, cando mo queren poñer de outra maneira, pois xa les desbandando. Eu, os peluqueros, ao gremio dos peluqueros, teño que pedirlle disculpas, pero pouca pasta lles dou eu. Non che dá problemas, ao mellor, e plantelo tan así, tan cargolado, porque eu, por exemplo, cando te vía moitas veces actuar, cando tiñas que fazer varios personaxes, claro, uns moi ben o pelo así, pero despois outros salías eche por aquí un mechón, en plan, o pelo quería vivir. Claro, é que te mira o que é isto, cuidado, isto non é fácil, pero tamén problemas eu creo que ao revés, eu creo que sempre me axudou. Porque, sí, no, entendo por donde o dís, tamén o que fai isto é que se pode alisar, claro, eu en era visto, por exemplo, eu tiña que ir unha hora antes para que me alisaran, me botaran a gumina, non sei que, porque foi unha ocurrencia do primeiro día de molaba liso e peinadiño para un lado, me cago en diola. Despois, cando tiña que ir gravar e entrar media hora antes que o resto, non facía tanto chiste. Pero é verdad que eu creo que as peluqueras e a xente en caracterización sempre lle dou moito xogo, sabes? Esta historia de... Bueno, do pelo, a verdad que sí. Como era rodar Era Visto? Porque hai moitos dos capítulos, sketches que facíades, que eu para min estou mirando pola fiestra da miña casa, estou vendo aos meus veciños, porque era recrear moitas veces situacións habituais no día a día galego. E conversas pues eso era. Quero dicir, realmente era unha serie que escribiron os Zopilote, que son Pato, Parrocho, Andy e Maía, e ele... Ui, que fixen? Perdón. Fixen algo, non? Nada. Sí, creo que... Ahora. Eles teñen moi pillado, tío, porque xa foran guionistas de Marías Vivas, xa foran guionistas de Terra de Miranda, xa foran... teñen o super pillado. E despois fixeron un casting, que hai que decirlo, e tamén botarnos un pouco de flores, de xente que ten moito país, non? Que Fede é Galicia, é terra, é Velo e é Galicia. E o resto igual, Vito, Patricia, Isa, pois eu creo que fixeron un casting maravilloso que casi nos deixaban a nós, xa, no momento que enganchamos os personaxes era veña, cada un xa sabía que casi era darnos a idea, hoxe de que vai, de riñoneras, por veña, riñoneras, mañan de que vai, dunha motoserra, pois venga, motoserra, e casi o podíamos facer, non digo nós sós, pero foi unha xenialidade deles, e hai que darles todo o mérito, porque son guións super cercanos, parecen moi simples de facer, pero non é así. E eu que diste, o éxito tiña non eso, na cercanía. E eu tamén creo que eu traballo sempre neso, tamén. O intento traballar. Todos os personaxes que fago, cando funcionan é porque hai alguén que coñece que ten un primo así, que ten unha tía así, que hai dúas veciñas que son como esas, que hai outro que é como non sei que é un portugués que coñece o da feira, que... Traballar na cercanía e nos referentes que temos todos, non? Eu anda por aquí Marcos Pereiro dicirlle que... Anda pintando a mona por aí. Sodes uns clacs, sodes uns cars, un clacs. É un fenómeno. Preguntan tamén por aquí... o problema é que mandan moitas, é claro. Teño que agora mirar... quitaras de por que deixas Land Rover e buscar as interesantes interesante será, senón non te mandaba tanta xente, pero xa digo que estudaches? Pois eu estudei AGB, despois BUP, despois COU e despois Filoloxía Galego-Portuguesa, ainda que non se me note moito na Universidade da Coruña. Ao final decidiron que podía ser licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa. O meu traballiño me costou, que copiei a Dios. Teño un amigo de Arteixo que me botou unha man que nin viola, que agora Xoán, non sei se anda por aí, pois Xoán, gracias a él, saquei a carreira, pois non fora gracias a él, olvídate. E fixen eso porque naquel tempo
cría que eu quería ser mestre, non? E despois fun fazer as prácticas ao instituto e dixen, na vida me volven coller a mí aquí. Fuera, arranca. E xa andábamos pintando a mona por aí polos paz. E xa foi saindo todo despois, por eso... A par, isto para min era, ou ao que me dedico agora, era como un hobby, non? Era como que vai xogar, se gustou o fútbol, vas botar unha pachanga cos colegas. Pois eu fixen cursos de clown, de interpretación, de interpretación diante da cámara, de fixen cursos, fun facendo cousas, pero sobre todo aprendimos xa porque empezamos a currar desde o primeiro. Eu e Marcos, o que che decía, empezamos así de coña tal, e xa empezaron a salir cousas, a currar, xa veu todo a locura de luar, despois, aqueles 3 ou 4 anos que foi da puta locura, en festas en todos os putos lados, e guai, moi ben. E de aí, pois, Land Rover e as series e teatro e agora xa é a miña profesión e encantame que así sexa, ¿no? Agora xa. Sodes moitas as persoas que acabastedes na interpretación, pero que pasastedes antes por filoloxía galega. Porque, por exemplo, Federico tamén estudou filoloxía e outros tantos. É dicir, non sei se é casualidade... Pois mira, Fede, eu creo, podecho contar el cando convides, pero Fede foi como, primeiro foi lingüista, porque foi lingüista en Mar Adentro, en algunhas series da Galega e tal, e de aí despois empezou a fazer cousiñas, este fai no Fede, e de aí, agora dedícase a interpretación, tamén era guionista tamén, creo, e de aí dou o salto, ou, bueno, non sei se é saltar para baixo, para arriba ou para lado. Pero, este, sí, é verdade que sí, que moita xente. E despois hai unha persoa que hai que mencionar aquí, que é Rosa Moledo, que será profe de moitos de nós, e é a tipa que lle hai que poñer un monumento, que lle hai que dar 4 medallas Castelao e todo isto, porque é a tipa que curra sempre nos proxectos grandes, importantes neste país e para fora de lingüista, e a que fai que o galego por aí luza e sone bonito. Así que, Rosa, xa que falamos de Fede, que tamén era filólogo, pois Rosa Moledo, mandamos un bico enorme que seguro que lle chega. Sí, pois vai poder ver o directo, se non o ve agora. Outra pregunta trascendental. Como lle chamaban a pachanguinha esta que se fai antes do derbi? O derbi dos artistiñas. Chamabas o derbi dos artistiñas. Ti, claro, ti xogas coa camisola do Depor. Sí. Sí. Pregunta sí, por aquí, hombre. ¿Varela o Silva? Buah, imposible esto. Esto no se puede responder, esto, tío. Claro, este como ya. Claro, es que esto es que no puedo responder Mauro Silva. Claro, eu, por ejemplo, eu son de Mauro Silva, ¿sabes? Eu véxome identificado con Mauro Silva, como estilo, pero que Valerón era magia pura, Valerón era outra cousa, era fantasía, era dibujos animados. E Mauro Silva era traballo, é que sobraban 3. El solo chegaba contra 3. Era como a Hulk, eu que sei, é como, sabes, non podes coller, tío, non podes coller. Fai moita gracia porque sempre que a xente que non, que evites a estos directos, vos fago preguntas en plan sobre a vida, sobre cousas, respondedera ben. Pero fago as preguntas destas trascendentais e son as que máis, non sei, teño que pensalo. Claro, pero joder, é imposible, é como, non sei, quer dizer, é como que encares máis a teu pai ou a tua nai, non se pode contestar, tío. Non se pode contestar. Non se pode contestar, non se pode contestar. Non sei se hai outras preguntas trascendentais por aquí. Bueno, esta é máis serio tamén. Cal sería o teu referente humorístico galego? Wow, o meu referente anda por aí escribindo tonterías, é Marcos Pereiro. Quero dicir, de entrada é él. É meu irmán, Rachenko, ves? Rachenko, pon Marcos Pereiro como o mellor xogador que houve no Depor, Rachenko. Pois por eso é o meu referente no campo do humor. Sabes? É o meu referente porque medramos xuntos e porque vamos sempre da man. Pero despois eu teño... Quero dicir, para min, os mestres son Carlos Blanco, por suposto, quero dicir, é o gran mestre, Kiko Cadaval, se teño que dicir, Carlos Blanco, Kiko Cadaval, e despois a hora da interpretación, Miguel de Lira. Esa é a santísima trinidade para min, eles tres, non?
Pero meu referente é Marcos Pereiro, xecho digo. Preguntaban por aquí, mencionaste a Carlos Blanco, e tamén facíanche unha pregunta a picar, eu creo que non estaba redactada, no sentido de... Preguntanche por aquí, con quen é máis doado traballar, con Carlos Blanco ou con Luis Iglesias? Doado, eu creo que non é a palabra, eu creo que sería con quen te gusta máis ou con quen pues mira, mellor. É moi fácil, porque con Luis Iglesias non traballei, creo. Que eu recordo non traballei nunca, entón con Carlos Blanco é facilísimo traballar. Tanto é que fixemos a xira todo de Somos Criminais e ao acabar eso decidimos facer unha noite na praia que é teatro e volvimos a facer outra xira de Criminais e agora, por culpa do puto virus este, pois temos aplazada toda a xira dunha noite na praia, pero con Carlos Blanco, aparte de ser unha maravilla traballar, é moi fácil e moi sinxelo, porque estás aprendendo todo o tempo. Dentro e fora do escenario, é unha maravilla, tío. Claro, porque hai eso, actores e actrices que temos como no panorama galego de sempre. Sí. Por exemplo, mañá, xa vou anunciando, é así de spoiler, mañá vai estar Isabel Blanco para facer o directo, pero claro, eu para min Isabel Blanco teño a... No consciente, creo que dende que teño memoria. Ademais, é da aldea onde é meu pai, e claro, Santa para Comba, mí Isabel Blanco... Santa Comba, é, non sabe por aí. Santa Comba. Claro, é susto da aldea. E que sempre un referente, poño Carlos Blanco, o Morris, todos están aí, non? Como é traballar con esta xente que sempre estivo na nosa pan? Pues imagínate para min, tío, que agora son compañeros e amigos, sabes? Sempre foron, de verdade, cos meus referentes nesto, sempre foron, foi xente daqui. Quer dizer, claro, Miguel de Lira é o meu referente porque eu flipaba con Currás, vendo Marías Vivas. Entendes? Eu flipo con Kiko Cadaval porque o que fai ese home coa lingua, é como fala, é como é todo o que sabe, é a puta hostia. Eu flipo con Carlos Blanco vendo nun teatro como leva a xente dun lado para outro, como fai rir, como fai que casi che salta unha lágrima, sabes? Por eso digo, e hai miles, decías ti máis, hai Morris, hai Santi Prego, que a maioría acaba de descubrirlo agora co tema da peli de Franco, non? Facendo de Franco. Temos un montón, por isto decía antes, e actrices, quero dicir, estou dicindo homens, porque ao final, no teu traballo sempre te fijas máis nese, pero igual, a xente coa que curro toda con sabes, con Isabel Naveira, con Cris Iglesias, María Vázquez, xente que, joder, que é un orgullo, tío. É un orgullo traballar con elas e unha sorte, ademais. Unha sorte porque estás aprendendo dos mellores. Preguntaban por aquí se podías contar alguna anécdota graciosa que te pasara nunha rodaxe que recordes. Joder, este tipo de cousas, sabes, de conta un rollo gracioso, isto é como cando ven o fotógrafo e che di, a veza, haz algo gracioso para salir na noticia, porque como eres cómico, non van polo saco. Pues, joder, algo gracioso, que seguro que me pasaron mil cousas graciosas e agora mesmo pillasme en blanco de todo porque non a rodaxe, tío. Home, en Fariña pasaron mil historias rodando Fariña, seguro. Ah, e eu que che podo contar, gracioso, non? Non sei. Déxame, pues, vamos falando. E se me acordo con Tucho. Se me acordo con Tucho. Bueno, hai preguntas transcendentais que son un pouco, bueno... Bueno, cousas que me pasou varias veces isto, de estar rodando e a xente maior que nin ten vergonza, nin ten nada, porque son os que menos vergonza teñen, e se hai que parar un rodaxe, párase, de estar rodando unha secuencia, unha escena, ainda agora que estuve facendo unha serie con Vaca Film para Netflix tal, que rodamos todo en Galicia, señoras que entran no plano, estás grabando, tives falando co compañero, entran xa darche un abrazo, cando volves para Land Rover, sabes? Cando volves para Land Rover, cando te boto de menos e ter que parar todo, Dios. Ese tipo de cousas pasoume varias veces xa, pero porque a xente maior, a verdad, que te quere moito e non ten vergonza en demostrar. Entón, con xente maior sei que me pasan cousiñas desas. Como levas isto de que xa a tua cara non ses anónima? Pois eu vou non levando ben. Eu vou non levando... A verdad que creo que... Sen darlle demasiada importancia, creo... Pero bueno, tamén o ves que é complicado facer a vida que eu facía cando era un chaval que non coñecía ninguén.
E, sobre todo, o máis difícil de todo é a hora de xestión de dos que tens de arredor, dos pequechos e de cando vas ca familia, non? Que é o tempo pa eles e bueno, eu intento ser amable con todo o mundo e paro-me e sobre todo, pregunto a eles, podo fazer unha foto? Sabes, que en decide son os pequenos, pero xa sabes que te van decir que sí, ou intento, veña, facédenos aí unha foto e darlle un móvil a eles para que non la fajan, pero o máis complicado é esa historia de eles, claro. Que lles tocou, sabes, que non nos colleron, eu ao final escollino e tamén te digo, se a xente te coñece, se che ven a abrazarte ou a tirarche do pelo a ver se é unha peluca ou non, a darse unha hostia na espalda, a canto me fa rir, pois ese tipo de cousas son culpa miña e se arfan é porque faz ben o teu traballo. O día que deixen de facelo é que a xente se olvidou de ti. Claro, como levas iso de... Claro, dixéchelo antes, non? Eres unha persona super seria, non sei que... Claro, na tele, vexeche unha persoa, eso, graciosa, coa, bueno, para rir e tal, pero claro, na vida real, eso é un personaxe, na vida real, eu non teño por que ser gracioso con todo o mundo. Como levas iso de, ei, Touriña, jaja, vámonos a rir un cacho? Claro, como levalo, como é o mismo que acabas de decir ti. É que unha vida son así, casi como me estar vendo agora, e despois son Touriñán, o que conoce todo Dios, ese Touriñán que conoce todo Dios, é outra cousa, é outra cousa distinta, é o non sei, é unha careta, é un buzo, non? É un traxe de choqueiro que uso para traballar, pero eu son así, soso, eu dixen ao principio, e levo, bueno, por veñen, eu sempre teño unha frase que digo, non, é que estou gardando, sabes, gardo para cando me paguen, é que teño que ir jardando para cando me paguen, non podo andar por aí botando coñas e sendo super simpático con todo Dios, porque a veces se me vai acabar a cousa. A gracia. Sí, sí. O tema, ti, por exemplo, fíjate, faz monólogos e tal, ti ves posible o mellor que en Galiza existan unha recua de monologuistas, que os hai, pero como, por exemplo, vemos eso, a nivel estatal, onde está o Club da Comedia, non? Que pasar polo Club da Comedia casi como poñerte unha medalla aquí de, ui, ti pasaches por ali e tal, ti crees que a nivel... Porque, por exemplo, non sei, corríxeme se é verdade, pode que teña o récord en facer un monólogo máis longo do mundo. Pode ser, porque él, cando nos tiñamos a sala de estar, que era un pub, unha sala de concertos e de actuacións que había en Carral, que houve, que montamos nos, pois fixo 10 horas o día, na época que cumplía 10 anos contando, fixo máis de 10 horas, fixo en riba dun escenario, sin baixar, nin ir mexar, sabes, un rollo con amigos e tal, e eu creo que ainda tiña outros 5 ou 6 máis, que lle quedaron cousas por contar, porque Pepo é un tipo que fabrica, pero a todos. Digo unha cousa, na nosa xeración, na cando nos empezamos nesto, hai unha xeración de xente para considerala como xeración de monologuistas que viven desto, que tal, está pues David Perdomo, Robert Bodegas, David Zamor, Pepo xa estaba de antes, como dunha xeración, Osvaldo, sabes, eu creo que os primeiros podense considerar, pues, que Cadaval, Carlos Blanco, que xa eran contadores, máis que monologuistas de stand comedy esto, non? Pero Carlos Blanco, Cándido, Avelino, Pepo, empezaron en Santiago e tal. E despois hai eso, Miguel Lago, esa tropa toda empezou a candanos, había concursos de monólogos e de comedia por aí nos sitios, eu recordo de ir a Laracha, ou Dantón, ou de ir ao Fórum Comedia no Burgo, e aí está, atopábamonos todos. E hai xente que sigue, que, eso, 6, 7, que seguimos dedicándonos a eso, e gracias á comedia, gracias aos monólogos. Pregunta por aquí, preguntas trascendentais. Haberá festas en Castelo este ano? Supoño que Castelo é unha localidade que coñeces ti. Castelo é isto, sí. Aquí onde estou, a miña aldea. Ah, vale. E facemos un festival que se chama Castelo Conta, a finais de agosto, que cambiamos as verbenas e as orquestas e todo eso por unha noite de contada, concertos e algún orquestiña tamén ven algún día, pero intentar facer cousas na aldea das que non podemos dispoñer ou ver todos os días xa non, pero das que teríamos que ir a cidades a poder disfrutar delas, non? Unha noite cos mellores monologuistas de ali.
A ver que pasa con todo isto. Eu creo que, joder, esperemos que sí. Esperemos que sí, porque aquí as festas son polo Santiago, a finales de xullo, e polo San Ramón, que a final de agosto, que acando todo isto. Esperemos que para agosto, polo menos, o aire libre, ainda que non nos poidamos arrimar a la moito para bailar as asías pegadas, que sea todo bailar en solitario, pois que poidamos facer, que poidamos facer as festas. Eso espero, senón que tristeza, que tristeza. Preguntaban antes por aquí se darías un consello para facer monólogos. Non podo dar ningún, porque eu non son moi mal monologuista. É algo que me vende... Eu considero-me máis payaso ou cómico de facer personaxes. O que facía con Marcos Pereiro, eu, o que fago con Perdomo agora polas noites, ese tipo de cousas, sabes? O que facían Land Rover, o que... Eu aí sí que estou a gusto. No monólogo tamén o fago e tamén estou a gusto, pero é algo que me veo, que me ven non imposto, pero sí que como comezou a haber monólogos e era máis fácil traballar tamén, se tiñas un espectáculo en solitario, pois eu, de verdad que eu fixen 10 anos o mesmo monólogo, case que inventei nun concurso de monólogos fai 15 anos no Paz de Antón en Laracha, sabes? Porque iba pasando de fases e tiña que inventar un anaco novo. E ese era o meu monólogo, pero era un personaxe, ao final. Entón, eu monologuista non me considero, e menos para dar consellos, menos. Pois, logo, con que personaxe de todos os que fixeches do Land Rover te quedarías? Pois eu creo, eu, joder, pasei non moi ben con todos, pero con Manolo, co de Manolo e Concha, ainda onte ao acabar o directo estive vendo que botan un programa maravilloso na Galega de sketches repetidos que se chama I Love Touriñán, despois do Land Rover, e estuve vendo porque eu nunca o vexo, joder, eu nunca o vía, claro, como estás currando e despois tampouco, non me... E a verdade que o personaxe de Manolo de que me encanta, encantame. Os dous, claro, Eva facía un complemento maravilloso para ese personaxe. Pero de Land Rover eu quedome con Manolo. Hai mil, hai Joao Simóis, hai o Gorrilla, hai o primeiro que fixe en Ricardo, aquel que atropellaban os coches. Quero dicir, calquera destes valería para quedarme con eles, pero se me que escoller un, Manolo. Ti tiñes do que se ve despois. Eu, por exemplo, agora facemos este directo, eu subo 24 horas, pero non o veixo, non o quero ver. Pois eu fago o mismo, por iso te digo que eu non vi as sketches de Land Rover, non os vi, non vi o programa, claro, nin... Podíame coincidir un día un domingo pola tarde cando repiten e ver algunha cousa, pero non son dos que ve, dos que vía nin cando estábamos en lugar con mucha noite, que va non son, a verdad que son un pouco desastre en eso porque ao mellor para mellorar cousas, pero como son, é o que che decía antes, é como a directo, tío, o que está feito, xa está. E eu pasei no ben naquele momento e punto. Que vas a facer cando o goberno levante a queda deste día? Veña, xa podemos ir para a rúa. Que vai ser o primeiro que fagas? Joder, pois espero quedar cos amigos para meternos unha comida desas de viño e non sei, eso. Sabes, quedar para comer cos colegas. Tocou o meu cumpleanos, o aniversario, no media e medio desto, día 16 de marzo, o primeiro lunes de confinamento tocou o meu aniversario. E o primeiro que fará será celebrarlo. Espero que dure unha semana. Espero que dure unha semana a celebración do meu 40 cumpleaños. Ah, ademais, 40 cumples. 40, entrei na cuarentena. Sí, señor, entrei na cuarentena por todas as maneiras. A mí non sou eu, pero estou atopando un montón de persoas que estás cumplindo os 40 na cuarentena. É terrible, Terrible, é terrible. Que gran xeración, verdad? Os 80, sí. Os 80 somos maravillosos todos. Sí, señor. Pues nada, meu, agradecerche mil que te prestaras estos directos, que a xente, bueno, iso, compartiron un ratiño contigo. Dentro de unha horiña, pode ser unha horiña dúas, pode compartir máis no teu perfil, sí. Pero bueno, aquí eu intentaba tamén que fora como máis iso, máis unha conversa de ti a ti, de que a xente pois te vira como és, non? Sin os filtros que se poden en Instagram. Me agradezo, chico. Creo que, bueno, creo que conseguimos de, pues eso, de que a xente pues, o pasara un bon rato. Agradecer a todo o mundo que nos estivo seguindo. Iso, moitísimas grazas. Nada, gracias a ti, vale? Despídome. Despídome e vémonos pola noite.
Vale. Vémonos logo. Estou moi contento de ter estado falando contigo, vale? Moitas grazas. Odito, todos... Odito, tío. Moito ánimo. Enhorabuena por lo que estás facendo. Moitas gracias tamén.